Hai lugares nos que ancorar, territorios para a inspiración. Son Soraya Lema Carballo, actriz, contadora, pedagoga teatral e traballadora social. Disfrutando sempre do xogo, quixen estudiar teatro, que anos máis tarde o fixen en Santiago de Compostela. Rachei co aprendido cando viaxei a Bruselas para estudiar a pedagoxia Jacques Lecoq, e aí aprendín a disfrutar e a mirar o mundo de outro xeito. Enlaceino para aprender clown, que estudei máis tarde tanto en Menorca como en Francia. E hoxe en día tamén estou impartindo clases de teatro. A miña cor preferida é o vermello, e no fluir do tempo vinme envolta nun intenso e estimulante azul. O xesto, o movemento, a expresión, o corpo, o teatro como lugar de partida, como xogo eterno dende nena. A compañía O Sol de Outono créase no ano 2023 co obxectivo de poder divulgar e crear as nosas propias obras, poñendo en valor historias feministas da nosa contorna, potenciando a autoestima do lugar e o noso patrimonio. As creacións do Sol de Outono son dirixidas a público miúdo maiormente, desde o corazón, desde a emoción e o sentimento propio de querer escribir sobre os nosos soños, sobre o que amamos. E utilizamos técnicas de narración oral, de movimento, teatro de obxetos, monicreques, voz, canto, música. A pedagoxía, o pulso vermello da aprendizaxe, cara dentro e cara fora. O teatro, azul eléctrico que ilumina o que sinto. Gústame o son da auga a fluir e o sabor das berzas con patacas. Contar e xogar co sol de outono.